Benvidos e benvidas a un novo vídeo de Fica o Cabola, o prometido de débeda. Hoxe a festa dende dentro do regreso do Lalín a terceira. Un equipo da comarca do Deza que en pouco máis de 10 anos fixo que outros clubs tardan un século en conseguir. Lalín nos anos 70, vila de interior, famosa polo cocido, pero con case 10 anos en fútbol federado. En novembro do 74, un grupo de entusiastas funda o Club Deportivo Lalín, o primeiro presidente, Ángel Nistal Peña. Na tempada 78-79, con Manuel Anxo Cortizo Blanco na presidencia, o home que dá nome ao estadio hoxe, planifican o salto e logran ser campións con 5 puntos de vantaxe e ascender a primeira regional. No 81 debutan na terceira e na tempada 84-85 fan historia, logrando ser campións con 29 vitorias, só 5 derrotas e unha defensa de ferro con só 23 goles en contra. Na promoción de ascenso eliminan o Siero asturiano e o Lloret catalán cunha milagre no partido de volta, remontando no Cortizo un 2-0 adverso. 3-0 para a tolemia da afección e ascenso a categoría de bronce do fútbol español. O Lalín fixo en 10 anos o que outros tardan 100, titulaba a prensa daquela, e tiñan razón. Nos 80 o Lalín era para moitos o terceiro equipo de Galicia, despois de Celta e Deportivo, saía nas quinielas, xogaba contra equipos de media España e, por suposto, enchía o estadio. O Lalín ascendeu 4 veces a segunda B e disputou 6 tempadas na categoría de bronce. Sempre foron máis de balonmán, pero o fútbol rojinegro gañou o corazón da xente, o embaixador da vila cando poucos coñecían o Deza fora de Galicia. E despois chegou a baixada ao inferno, anos na regional preferente, unha última tempada case que sempre colista na terceira na 11-12 e descenso a primeira regional na 2015-2016. Con Corón Soto, cun futbolista menos, mete a testa, salta todo o banco do Lalín, pode valer un ascenso. Mira. Vai a falar o goleador, o heroe, Arón Soto, que tal vos? Moi boas. Que sentiches cando marcaches o gol? Eu senti unha tremenda ilusión. Ao final, estar aquí desde pre-benxamins é toda unha ilusión ascender ao club á terceira división. Ademais, un rapaz como a ti, que sente como propio tamén. Eu sempre estuve aquí, sentín as cores desde pequeno. É un orgullo para mí marcar este gol. Hoy es día de disfrutar, hubo mucho trabajo por detrás, pero no solo el trabajo del cuerpo técnico, de los jugadores, de la directiva. Aquí hay una persona para mí que es clave, por encima de todos, que fue el presidente, mi hermano David, que hace 6 años, cuando nadie quería este club, porque el presidente era una persona de fuera, en primera regional en el Barro, él dio un paso adelante y dijo: yo me pongo, yo me meto, yo lo voy a intentar, mi sueño es de volver al club a tercera división, y 6 años después lo ha conseguido. Levamos 14 anos no pozo, o que máis costa non é manterse, senón é salir. Sobre todo o que máis nos costou foi salir da primeira regional. E curiosamente non chegou no campo, senón tras a renuncia do Pino e por méritos deportivos, o Lalín ascendeu a preferente despois de caer eliminado nos penaltis ante o Eume Deportivo. E quen estivo ali aquel día? Fica coa bola. É bonito, pecha o círculo. Porque o heroe do ascenso Arón Soto foi expulsado naquela eliminatoria. El xa estaba xunto con outros emblemas da época moderna dos rojinegros como Xocas ou Praisvila, a xente da casa, nas boas e nas malas, Eloi Ferreira na bancada animando como un máis, Manu Vilariño tirando penalti aquel día, Dani Méndez no banco sufrindo e axudando o equipo que daquela dirixía Toño González, capitán dentro e fora. Reparade nestas verbas de Xocas. Dolle as gracias a todos os que estiveron aí, porque aquí levamos entre 10 e 12 anos comendo moita merda. Para algúns que levan aquí un ano ou dous é todo moi bonito, jajá, e ahora están aquí celebrando. Para ti é unha puta hostia. Para ti ten que ser a hostia, joder, pero nós levamos moitos anos. Os que levamos aquí moitos anos comendo merda, isto é o que levamos esperando con moitas ganas. De 5 para atrás. Imos disfrutar moitísimo. Que non merece máis que eles, Ese é así.
unha mención a todos os que tuveron estes anos e agora non están, porque merecen o tanto ou máis que a nós. Hicieron un mismo grupo que... Estuveron na merda e agora mesmo non poden estar por consecuencias deles e merecen o tanto ou máis que a nós. Mira, na festa collo o micro, métoche no bolsillo, eu non quero saber nada. No karaoke a Brais Calvo. Sí, Brais Calvo. É un espectáculo. O sea, Brais unha voz Calvo que te quedas calado. cantando. É un animalazo. Outro día fomos ali O karaoke, un aquí en viernes. temos un karaoke. No, pero... No, na radio no, pero cantando, Non se saben comentar. Pero cantar... Eu, por favor, pido unha colaboración. Nove Louro, Brais Calvo. A voz tena, faltalle editor da letra. Nove Louro, Brais Calvo, por favor, ou Pili Pampín, así un trío aí para mandar. Aseguramos que non vai defraudar. Porque o deste ano tamén é algo surrealista, comezou con Dani Méndez como director deportivo e un nome importante no banco como Roberto Fernández. Durou 6 xornadas, David puxo a capa e o escudo para afrontar as críticas porque colocar a teu irmán no banco non debe ser tarefa fácil, nin algo que se fai sen pensar. Pero motivo sabía, dabondo, e acertou. Só unha derrota con Dani e Cuqui no banco. Sí, mesmo, foi o que lle pedín que por favor coller o equipo cando hubo que destituir a Roberto na jornada 6. Sí, por riba, claro, que pasa todo irmão, xovense por todos os lados, vamos. Leveinas críticas por todos os lados, pero bueno, eu sabía que era a persona que mellor conocía o equipo, sabía o potencial do equipo, sabía a calidade dos rapaces e non me equivoquei. A frase que dixemos os dous foi, por fin. Al final nosotros mostramos una solvencia increíble, solo sucumbimos en Paul, la verdad que fue un accidente, sin duda, hicieron un trabajo increíble y al final ascender con 4 semanas de antelación, teniendo la oportunidad de ascender con 5 semanas de antelación si hubiera una carambola, la verdad parece que es algo normal, pero es que el Montañeros, el año pasado, que era un ciclón, que era arrasó, ascendió con 3 semanas de antelación, o sea, lo hemos superado y sin duda estos chavales han hecho algo histórico para el club, para la villa y para la categoría. A ver, el registro te lo digo yo, son 20 victorias, 3 empates y 1 derrota. Es una auténtica burrada, la verdad que sí. 63 de 72. 63 de 72, exactamente. O sea, creo que hicimos los cálculos. Si hubiéramos hecho la clasificación desde que empezamos, le llevaríamos 15 puntos al segundo. Máis protagonistas, Emi Carril e Brais Calvo, viviron a xa de todas as cores, unha máis para dúas lendas do noso fútbol. Hai que celebrar, ou? Merecémolo, a verdade que merecemos. Merecémolo. A falta de un mes, Tan curioso. A ver, nós sabíamolo, tiñamos bo equipo, pero a falta de un mes, Dous nos ben. Dani tocou a varita. 3-4 cousas, pero sin máis. A mí non me gusta nada, nin a cerveza, nin o gin tonic. Pero bueno, Non queres brindar, non? brindamos. Son moitos, Son moitos ascensos, verdade? No, moitos anos. Tamén. Eu xa che dixen que cando firmou este carallo e falamos, pois, bueno, ao final facíamos un coche de puta madre, eu a él conozco desde pequeniño e... Foi un pouco de sí, foi un pouco de pacto. sí. Ti vas, sí, Sí. pois eu tamén. Foi tal cual. E mira ahora, Sí, agora tomando a un terceira. cubate con unha cerveza, bueno. Teño máis anos, me cago en Dios, con puto catedrático. Vai todos os top polo cu, joder. De pequeno sabía rivalidade, porque el en fútbol sala estaba no Calo, con David Pazo, que xoga no Noia, con Brais Rodríguez, que era un xogadorazo. A mí o mellor, bueno. Eu estaba no equipo do colegio con Borja Iglesias. E os amigos de pequenos Non valían para nada, ningún. chupaban seguido. Pero a este carallo chamaban yo Pichichi. A ver, tiña a zurda que ten agora. Pero era máis novo. Era un puto gordo cabrón, pero... É como se pasara o tempo, Sí, pero non... pero a amistad sigue aí. Sí, tomámonos que xuntar aquí e pois levar a Lelín outra vez para arriba e joder, encantadísimos que apostaran por nós, a verdad, porque, bueno, el ao final leva un ano parado, eu non como, gracias, son astemio. Entonces, el leva un ano parado, eu levo 2 anos, ao final, con moitas lesións e, bueno, non pude ter a continuidade que quería, e ao final chegar Pero- aquí a que apostaran por nós, pois, moi ben. O poder de todo isto, o grupo. Non hai nada mellor que un grupo, un vestuario así. É o terceiro tempo sempre. Os venres, os xoves E os e os martes. martes. Grava este home. Usted merece salir aquí. Merece salir aquí usted. Solo digo una cosa, que los hermanos Méndez, si no existiéramos, tendríais que inventarnos. Eso é verdad. Eso é verdad. Son antítesis, o sea, un e o outro. Non se parecen en nada, Me cago en Dios. Pero dous boas persoas. Pero moi ben, moi ben. A verdade é que moi ben. A nós tratanos ben, Va a daremos o micro. Eh. A nos ben.
aquí cando queiras Antón para, A festa foi, a festa continuará, a orquestra e competir nas xornadas que quedan, xa pensando no futuro. Hai quen xa ten clara a primeira fichaxe para a vindeira tempada. Outro da vila, que está pretiño tamén de ascender co Pontevedra B, Manu Galego. Sí, desde pequeniños. Desde os 6 anos, oye. Desde 5 o 6 anos estamos detrás deles para todos os lados. Por días como hoxe. Por días como hoxe, Hoxe se culminamos. ganamos, choramos, sempre fixemos as madres do terreno. Manu Galego, por supuesto, é o noso dianteiro forever. E de Lalín está fora, é o da casa. E nós queremos os da casa sempre. E aquí entra outro dos nomes propios deste vídeo, Hugo García Lagoas, unha carreira espectacular do Madrid do Dépor, e moitos equipos, moitas tempadas, moitos ascensos, 2 a terceira coa Unión Deportiva Ourense, o segundo con ese certo factor de responsabilidade que por suposto descargou en Baguas, onde en Fica coa Bola. Son moitos anos que levo aquí, a min o ano pasado foi moi triste por como acabou todo. E volver a ver a xente feliz, pois, joder, para min é a hostia, sabes? Outro círculo pechado, o que ninguén gardaba, iso sí, era que fose con el na portería. O que é o fútbol? Hugo, vente pa aquí. Porteiro na... Porteiro. Que facemos hoxe pola noite? Celebrarlo como merece, porque, joder, son 15 anos sin estar en terceira división. Increíble. E non é fácil, isto que fixemos hoxe parece que estaba cantado, pero non é fácil, a que si Hugo? Correcto, xa, Hugo, evidentemente, pero é increíble. Volvemos a terceira división. Faremos o que merece un ascenso, que vamos facer? Que vamos facer? Que vamos facer? Pois celebralo, hostia. Celebralo porque é un feito histórico, joder, histórico. Hugo García na portería, un ascenso a terceira división, pero casi para un penalti, casi para un penalti de porteiro. No último ascenso de Hugo García Lagoas. Correcto. Estivo Fica coa Bola. Fica coa Bola. Hoxe aquí está Fica coa Bola. E lembro-me como se fora onte. Para mí, aquel ascenso, teño que dicir a verdad, foi moito máis especial, era o capitán do equipo, con o Deportivo Ourense, foi increíble, e tamén loitamos moitísimo por subir, pero poder facelo con Lalín é diferente, porque Lalín son moitos anos sen estar en terceira división. Isto, para min, é increíble. Algún día estarás como local. Eso dixen eu. Ascendí en Meis, ascendí en Atios, ascendo hoxe a tomar por saco de Lalín. Xa non digo de Ourense. Home, algún día como local encantaríame subir. Pero bueno, non me queixo, por qué? Porque as voltas no autobús son increíbles. A última antes de irte a... Nada que dicir. Cando ascende Pontevedra? Esperemos que se non é a semana que ven, en 2. Canto antes, mellor. La Luna ou... Onde que irades. Recibido está de seguro. Sin duda, el MVP de la noche va a ser Luis Benito Barba Moinhos, Cookies, que sin él esto no hubiera sido posible. Somos un tándem, yo lo dije en el primer momento, aquí no hay ni primero ni segundo, somos los dos, somos amigos desde hace muchos años y la verdad que hoy esto si tiene nombre y apellidos de méritos es de los dos, no solo mío, sin duda. Hoy vamos a disfrutar de la noche, vamos a disfrutar del ascenso y de todo. El año que viene pues aún falta un mes para acabar la competición, Dios dirá, vamos a verlo poco a poco. Cantas cañas no haber hoxe, cañas ou que sexan divados. Cantas van ou cantas van vir? Pode ser tamén, logo pollo aquí agora que Van, non sei, irán 2 ou... Sí, 2 ou 12, non sei. Seguramente lle caen outras tantas. Outras tantas ou máis. Pasaremos ao Cuba Libre en algún momento. Mañá non hai obra, non? Mañá nada. Mañá casiña e... Se chama Fica que bola, vas a estar? A que hora? A que hora? Estaba escrito para hoxe e así foi. A verdad que 1-1
cagueime bastante, bueno, non vou dicir a palabra, pero estaba escrito así. Que pasa? Pipi, da penación, por favor. Algún dos dous fixo algo hoxe? Porque marcades ou asistides sempre? Non, hoxe non fixemos nada. O que ganou foi o equipo. Hoxe estábamos É o ali. máis importante. Hoxe estábamos ali. Ora estábamos facendo. Exacto. Pero o máis importante que ganou o equipo é esta xente toda que está aquí con nós. Agora a terceira. A disfrutar. Agora fixémolo. A ver para o ano, que facemos? Non hai nada como isto, é o mellor que che pode pasar. A festa ca xente tamén. Ascender cos teus amigos, ca tua familia, cos teus amigos. É o mellor. Uf, Complicado. non che podemos decir moitas cousas. Bueno, que este fica acabou. Temos a un condutor, pedimos precisamente a un condutor que é o noso amuleto. Exacto. Pero é o noso amuleto porque nos para nas gasolineras que faga falta para coller, para repostar. Non ten prisa ningún. Sí, porque chegaste tarde, carallo. Sí, Sí, redamos unha vez, a verdade que 3 sí. horas de Muriel Que de cena? Aquí Non o sabemos. non sabemos. Que hai de beber? É a pregunta. Que hai de beber? Parabéns, Lalín. Pois así é, temos de volta un histórico do noso fútbol na terceira. Parabéns a todos os integrantes do clube, grazas por tratar tan ben a Antón e por todo a garimo que lle deste sempre a Fica coa bola dende que comezamos este proxecto. Quen sabe que deparará o futuro e se consegue o Lalín regresar á categoría estatal como fixo tan cedo, en tan pouco tempo na súa historia, neses primeiros 10 anos que foron absolutamente históricos. Un gol no engadido que vale de reválida e que demostra a capacidade de resistencia e unha afección tan fiel que tiveron sempre os rojinegros. Parabéns unha vez máis, grazas por chegar ata o final e vémonos no vindeiro vídeo directo de Fica coa bola. Dalle like e hypea, canciño, que non custa nada, hombre.